Lembras isto? Ai, espera un momentiño que teño que ir buscar unha cousa. Acabo de instalarlle un programa espía. Pois hoxe contoche como detectar unha aplicación espía. Moitas aplicacións teñen acceso á cámara e ao micrófono, pero non todas o precisan. Un puntiño de cor vai ser o teu aliado. Cando a cámara ou o micrófono están activos, sempre aparece un punto de cor verde na esquina superior dereita da pantalla. E nas versións máis modernas de iOS, o punto do micrófono é de cor laranxa. Se ves que o móvil che consome moita batería, se quenta ou se acende só ese puntiño de cor, desconfía. Que hai que facer ante tales indicios? Vela aquí tes varios consellos. 1. Revisa nos axustes do teu móvil os permisos para a cámara e para o micrófono das túas aplicacións. Valora en que medida queres conceder estes permisos. Sempre, nunca, mentres a aplicación estea en uso, ti decides. 2. Revisa as aplicacións instaladas e elimina calquera que non identifiques ou que non uses. 3. Cambia de contrasinais despois de desinstalar as aplicacións sospeitosas. E lembra, fai estas revisións periódicamente. Obtén sempre as aplicacións de fontes oficiais e mantén o día as actualizacións para manter o móvil seguro. E se tes idea de que alguén che poida estar espiando o móvil, denuncia.